Ola, que tal? Boas tardes. José Ramón Gómez Besteiro coñecía desde o 7 de outubro o presunto acoso sexual de José Tomé. A nai dunha das vítimas revela que llo contou persoalmente e que non fixo nada para frealo. Tamén asegura que hai máis dun ano que o PSDG sabía doutras vítimas. A muller detalla que Tomé lle ofreceu a súa filla unha praza na Deputación a cambio de deitarse con el. O líder dos socialistas galegos rexeitou esta mañá responder ás acusacións. A dirección do PSDG emitiu un comunicado en que non se desmente a reunión ca nai da denunciante. Y él me dijo que no podía hacer nada, se quedó tal cual. Están diciendo que él se enteró, y Lara y Pili se enteraron en octubre. No es verdad, porque las otras víctimas que yo conozco y que conoce mucha gente, fue hace un año. O caso Tomé centrou a tirapuxa de Ana Pontón con Alfonso Rueda no Parlamento de Galicia. A líder do BNG dixolle a Rueda que busca rédito político e o presidente afeoulle manter o pacto de goberno cos socialistas na Deputación de Lugo, onde José Tomé é aínda presidente en funcións. Que terá vostede que responder é se quere valerse dun suposto acosador sexual para chegar á Deputación de Lugo. Eso é o que quere vostede, señor Rueda. Parece mentira, señora Pontón, que haya socialistas moito máis exixentes, moito máis críticos e moito máis valientes contra o Partido Socialista que vostede mesmo. Acosar a traballadoras nunha sede e vostede non é capaz de decir nada. E no Senado falou Santos Cerdán por primeira vez desde que saiu da cadea. O exsecretario de Organización do PSOE declárase inocente e afirma que son falsos todos os informes da UCO e os ditames do Supremo na súa contra. Os senadores socialistas non lle fixeron ningunha pregunta. La forma de perseguir es la propia de la Inquisición. Soy inocente, no soy ningún corrupto, ni existe trama, ni existe pandilla. En Sevilla buscan os pais dun bebé acabado de nacer que apareceu abandonado nun portal da cidade. O pequeno parece que está ben de saúde, pero por precaución está no hospital mentres o revisan e mentres tramitan tamén a acollida cunha familia. Quedan 5 días para a lotaría de Nadal. Se ainda non tedes número, apurade porque xa se esgotaron moitos. Xogamos moito e iso que as probabilidades de que toque son moi baixas, ou unha entre 100.000. Por que xogamos tanto no Nadal? Logo buscamos respostas, a ver se temos sorte. O Deportivo clasificouse pros oitavos de final da Copa do Rei tras derrotar o Mallorca en Riazor. Un gol de Noé Carrillo, que debutaba co primeiro equipo, provocou o xúbilo no estadio. Foi o triunfo do Deportivo e da Begondo. E no tempo temos por diante a mellor tarde da semana, con nubes pero sen chuvias e con sensación agradable, xa que soben as máximas e sopra frouxo o vento do sur. A nai dunha presunta vítima de José Tomé apunta directamente a Besteiro e a dirección do PSDG. Esta muller di que menten, que sabían dos casos de acoso hai máis dun ano e que nunca fixeron nada malia coñeceren de primeira man a situación. Pero Besteiro non pensa en dimitir. Mercedes Seixo. Si nunha nova entrega do programa de 4 Código 10 escoitamos o testemuño da nai dunha das mozas que denunciou a José Tomé por un caso de acoso, un presunto caso de acoso sexual. Segundo a nai, reunirse con Xosé Ramón Gómez Besteiro o pasado día 7 de outubro para contarlo, pero el dixo que non podía facer nada. Segundo o relato desta muller, tamén sabían doutros casos de acoso sexual desde hai máis dun ano e que os silenciaron. Nas últimas horas o PSDG emitiu un comunicado no que di que emprenderá todas as accións legais posibles contra o que consideran unha campaña de difamación deste programa. Xosé Ramón Gómez Besteiro dixo que nunca pensou en dimitir e quen ten que facelo é quen acosa. Cuando hablé con él, yo ya sabía que él sabía de otras chicas. Mi hija es la última. Hace un año y pico, ellos ya lo sabían. A nai dunha das presuntas vítimas de José Tomé apunta a Besteiro, acúsao de mirar para outro lado na reunión que mantiveron no mes de outubro. Y él me dijo que no podía hacer nada. Pero non só a él, sostén que tamén lle trasladou a situación da súa filla á secretaria de Organización Galega. Me dijo
que hablaría con José Ramón al día siguiente. E a número 2 de Tomé en Lugo. Entonces ella me dijo, ¿pero qué quieres? ¿Que hagamos dimitir a Tomé? A todas lles contou o modus operandi de Tomé. Bueno, vamos al grano. Si tú quieres trabajar en el Ayuntamiento de Monforte una plaza, te tienes que acostar conmigo. Testemuña nun programa de televisión que os socialistas galegos consideran unha campaña de difamación e contra o que estudarán accións. Besteiro insiste. Eu nunca estuve con ningunha víctima. E descarta dimitir. Non, en absoluto, en absoluto. O caso deixa patente o malestar dentro do partido. A dirección mantén o apoio en Lugo. Hai un espolio utilizando novamente as mulleres ou as causas das mulleres para vender outro propósito. Na Coruña, a alcaldesa pon os puntos sobre as IES. No tengo ninguna aspiración de ningún tipo fuera de los límites municipales. O alcalde de Barbadás, denunciado por acoso laboral, foi apartado pero négase a deixar a alcaldía. E as xuventudes socialistas reclaman a convocatoria dun comité nacional extraordinario. A nai da vítima do presunto acoso sexual apunta cara a 3 persoas do PSDG. Di que sabían do caso o secretario xeral José Ramón Gómez Besteiro, líder dos socialistas galegos desde abril de 2024, pero tamén asegura que tiña coñecemento a súa segunda na executiva do partido, Lara Méndez, exalcaldesa de Lugo e secretaria de organización do PSDG. E hai aínda unha terceira persoa a que lle chama Pili, refírese a Pilar García Porto, deputada pola provincia de Lugo e alcaldesa de Antas de Ulla. Ben, Besteiro e Méndez acudiron esta mañá ao Parlamento de Galicia, pero non quixeron facer declaracións aos medios. O acoso sexual foi, de feito, protagonista no cara a cara entre Ana Pontón e Alfonso Rueda. O debate centrouse no apoio dos nacionalistas aos socialistas na Deputación de Lugo. Xesús Fontenla. Ola, que tal? Si, foi Ana Pontón quen quixo introducir esta mañá este asunto no debate parlamentario na sesión de control. Proclamou a tolerancia cero ante calquera caso de acoso ou violencia sexual. Alfonso Rueda, o presidente da Xunta, afeoulle que proclame unha cousa e faga outra, en referencia clara a que o BNG segue cogobernando a Deputación de Lugo con Xosé Tomé. Declaración inicial de principios ante a violencia machista. Ana Pontón quería subliñar a postura do seu grupo ante eses casos. Tolerancia cero ante a violencia machista, veña de onde veña e afecte a quen afecte. As declaracións de principios deben secundarse ca coherencia. Foi o reproche de Alfonso Rueda porque o BNG mantense como socio dos socialistas en moitas institucións. E ven aquí, tolerancia cero contra a corrupción, pero si gobernan cun partido que nos están dando un espectáculo un día si outro tamén. O BNG amosa incomodidade porque Tomé mantén a presidencia da Deputación ata finais de ano, pero tampouco lle agarda pensar que os populares poidan aproveitar a ocasión. Si quere valerse dun suposto acosador sexual para chegar á Deputación de Lugo. O día 14 de xaneiro está previsto que a Deputación de Lugo elixa un novo presidente. Será entón o momento de se retratar. Que van facer o día 14? Que van facer o día 14, señora Pontón? Van romper, vanse poñer de perfil, como están a toda agora. O presidente da Xunta lamentou tamén que o BNG non levante máis a voz ante os casos de corrupción socialista en varios puntos de España. Santos Cerdán, o que foi man dereita de Pedro Sánchez no PSOE, o exsecretario de organización do partido, pasou esta mañá polo Senado. Case un mes despois de sair do cárcere, compareceu na comisión que investiga o caso Coldo e volveu defender que é inocente. Imos en directo ata Madrid. Xosé Manuel Ares. Sí, Carlos, Cerdán acudía por segunda vez a esta comisión de investigación do caso Coldo e esta foi unha comparecencia un tanto peculiar porque de entrada dixo que si ia acoller o seu dereito a non declarar e despois que si ia facer algunha reflexión sobre o contexto político. O exsecretario de Organización do PSOE dixo ser inocente e que se sinte perseguido, unha persecución propia da Inquisición, que non se investiga ningún delito e que o procedimento non respeta ningunha garantía. Dixo tamén que os audios do informe da UCO son falsos e que ese informe é unha colección de especulacións policiais. Asegurou a sí mesmo que é falso que sexa socio da empresa Servinavar. Negou rotundamente que existira financiamento ilegal do PSOE e ante a pregunta de si cree que o Partido Socialista o abandonou, dixo que mellor só que mal acompañado.
Soy inocente, no soy ningún corrupto. Acolleuse o seu dereito a non declarar, pero si insistiu en que é inocente, en que non tivo relación nin con Víctor de Aldama nin con Leire Díez. Nega ademais ser socio da empresa Servinavar. Ni existe trama, ni existe pandilla. Di que os audios que presenta UCO son falsos e que é vítima dunha persecución. La forma de perseguir es la propia de la Inquisición. O ex número 3 do PSOE chegou ao Senado acompañado únicamente do seu abogado. ¿Cree que su partido le ha abandonado? Mejor solo que mal acompañado. Está claro que estoy solo, que todo el mundo me ha dado la espalda. O senador do que era o seu partido non quiso facerlle preguntas. Pero sí me va a permitir que le haga un reproche ético. Sabe que hay muchos militantes defraudados con todo lo que está saliendo. Un reproche que sí obtivo réplica de Cerdán. Hágase usted una pregunta. Si usted está en condiciones de hacerme a mí un reproche como el que me ha hecho. Non respondeu ás preguntas do PP, entre elas se Pedro Sánchez se reuniu co líder de Bildu, con Arnaldo Otegi. Calla para no mentir y calla para proteger. Cerdán está convencido de que a súa caída está vinculada ao seu papel de negociador cos independentistas vascos e cataláns. O Tribunal Supremo ordena a execución da sentenza contra o exfiscal xeral do Estado. Insta a Álvaro García Ortiz a que pague a multa e indemnice a parella de Isabel Díaz Ayuso. Envíalle tamén a condena á Fiscalía para que, se o estima oportuno, inicie os trámites para inhabilitar a García Ortiz. Xustamente ca nova promoción de fiscais na entrega de despachos estivo hoxe Filipe VI. O rei lembrolles que os principios constitucionais deben ser a guía da súa carreira. Vuestro trabajo tendrá un impacto real en la sociedad y exigirá de vosotros una gran sensibilidad. Hablabais de humanidad. Sin duda, gran sensibilidad, gran prudencia, ética profesional y un hondo compromiso de servicio público. Nova operación contra o tráfico da droga. Ás 8:30 da mañá, varios furgóns da policía chegaban ata esta praza do Parque en Vilanova de Arousa. Practicaron rexistros, unha operación que está baixo segredo. Nuns minutos ampliamos información. Telefónica rebaixa o número de traballadores afectados polo ERE nun 20% ata os 4.500 en toda España. E con esta cifra dan por pechadas xa as negociacións. Agora os sindicatos teñen que valorala, pero xa adiantaron que o acordo pode ser inminente. Reclaman, iso sí, que todas as baixas sexan voluntarias. Pedro Sánchez considera un erro histórico a decisión da Comisión Europea de levantar a prohibición da venda de coches novos con motor de combustión a partir de 2035. Y lo que ayer se aprobó en el Parlamento Europeo es un error histórico de Europa, porque la competitividad, como aquí se ha dicho, se garantiza por la sostenibilidad y no por debilitar nuestros compromisos climáticos y nuestra apuesta por la sostenibilidad. E atención, porque se dá un paso máis e podería ser xa o definitivo para que os condutores poidan recuperar as peaxes pagadas na AP9 durante a ampliación da Ponte de Rande. O Tribunal Supremo resitou o recurso que presentara a concesionaria. Andrea Otero. Sí, Audasa recorrera a condena que lle obrigaba a devolver as importes das peaxes entre 2015 e 2018, cando foron as obras de ampliación da Ponte de Rande e houbo numerosas retencións. Agora o Supremo dalle razón á Asociación de Consumidores Viguesa en colectivo e obrigalle a Audasa a devolver os cartos ao considerar as prácticas abusivas. Ainda lles queda a opción de recorrer ante o Tribunal Constitucional, pero dende en colectivo pídenlle á concesionaria da AP9 que deixe a vía xudicial e que devolva os cartos canto antes. Nosotros queremos adelantar que estamos ahora mismo recopilando información para que en el mes de enero, a través de nuestro despacho de abogados BGI y en concreto Antonio Heredero, responsable del despacho, podamos presentar una demanda de ejecución de la sentencia en la cual Audasa está obligado a la devolución de los peajes. E hai indignación entre os transportistas e empresarios polas dúbidas que ten o goberno do proxecto dunha autovía entre as cidades de Ourense e Lugo. O Ministerio de Transportes ve preciso agora un estudo integral e sementa incerteza de se esa autovía tan demandada durante décadas pode acabar quedando nun corredor.
O único treito construído da A56 son 9 kilómetros escasos entre a Barrela, no concello Lugués de Carballedo, e San Martiño, no Ourensán de Vilamarín. O resto están en trámites administrativos ou paralizados. Incluso han caducado os proxectos que estaban xa realizados, o sea, con o despilfarro económico que eso supón. O Ministerio de Transportes ve agora necesario abordar un estudo integral, di, e refírese a vía como corredor. Estes termos sementan dúbidas entre os máis afectados, empresarios e transportistas. Non é unha noticia positiva, o ideal sería que dixera que sí que se vai levar a cabo esa autovía, que xa hai un tramo feito da mesma e agora volven a facer un estudio, parece como que se non valera o que xa está feito, non? Agora sale a noticia de que a 56 non vai ser autovía, que vai ser un corredor, que está en estudio. Levamos 20 anos esperando con isto. A Nacional 540 é mentres alternativa para viaxar entre as capitais de Ourense e Lugo, unha estrada perigosa polo seu mal estado. Van como 100 e pico accidentes, asegurados por culpa dos baches. Pésima. Ya van siendo horas de que tomen un pouco de consideración. Reventan as rodas dos coches e hai un buratos de 2 cuartas de fondo. E habían feira a autovía que desde que está isto feita xa podía ter feita. Engaden que a A56 é o eixo fundamental do interior do país. Fundamental para o presente e para o futuro de Galicia. Hoxe comezou a colocación das fachadas nas vivendas do barrio de Xuxán, na Coruña. A novidade é que están feitas con técnicas industrializadas, é dicir, a fachada ven xa colocada de fábrica e só ten que instalarse no momento da obra. O sistema dota de axilidade a obra pública en Galicia. O aforro de tempo é claro, o aforro de man de obra tamén é claro, podémoslo ver, estamos falando de 2 persoas que están colocando cunha grúa, non fai falla a andamiaxe. A Ourense chegan as primeiras axudas do Goberno Central polos incendios forestais deste verán. No caso das axudas da Xunta van entregados 18 millóns de euros, segundo avanzou esta mañá o presidente da Xunta. O deputado de Democracia Ourensá pediulle máis investimentos para a recuperación desta provincia. Que prioridade debe ser a provincia de Ourense para este ano, a recuperación dos incendios, e o tempo sobra para adecentar o litoral. Casi 18 millóns de euros en axudas convocadas e pagadas na súa maioría en menos de 3 meses. O Goberno Central ainda está empezando e sabe Dios cando remata. Dende a Comunidade Valenciana tamén piden celeridade nas obras necesarias para paliar as consecuencias da Dina. Foi un dos asuntos que ocupou a primeira reunión entre o novo presidente da Generalitat, Juan Francisco Pérez Llorca, e o presidente do Goberno. Pérez Llorca pediulle que as axudas non tributen e que se habiliten prazos de urxencia para executar as obras. Y no podemos caer en un entramado burocrático. Eso es lo que yo intento trasladar. Y si eso se da y no avanzan, oye, es que estamos hablando de la seguridad de las personas. Y evidentemente habría que acudir a otra vía. Y si hay que exigir por la vía judicial que se ejecuten obras que garanticen la seguridad de las personas, pues tendrán que exigir. Vimos o mercado pensando xa nas ceas e nas comidas da vindeira semana e da seguinte en tempo de Nadal. Estamos buscando cal é o marisco máis barato e o máis caro que atopamos no mercado. Vémolo nuns minutos neste informativo. Polo asasinato da ferrolá Matilde Muñoz. Os presuntos responsables do crime están acusados de homicidio, asasinato premeditado e roubo con violencia. Conforme o Código Penal indonesio, iso pode supoñer desde 15 anos de cadea ata a pena de morte. Os dous sospeitosos do asasinato de Matilde Muñoz, un empregado e un extraballador do hotel no que se aloxaba, afrontan este mércores a primeira sesión do xuicio nun tribunal da illa indonesia de Lombok. Os dous foron detidos o 30 de agosto pasado, unha vez que se atopou o cadáver da muller de 72 anos, orixinaria de Ferrol. Estaba afincada en Mallorca, pero adoitaba pasar longas temporadas no hotel indonesio onde supostamente foi asasinada o 2 de xullo deste ano. Ella acostumbraba a quedarse allí, non era a primeira vez. Amigos e familiares alertaran da súa desaparición e instaron as autoridades españolas e indonesias a que se investigase. Preto de 2 meses despois, o traballo da Interpol e a policía do país logrou localizar o seu corpo enterrado nunha praia próximo ao aloxamento. Segundo a autopsia, o cadáver presentaba sinais de violencia e os traumatismos na cabeza e o pescozo evidenciaban que morrera asfixiada. Os presuntos asasinos acabaron confesando que foran os responsables da morte e que o seu obxectivo era o roubo.
De acordo coa investigación policial, roubáronlle uns 3 millóns de rupias, o equivalente a uns 150 euros, o soldo medio mensual nese país. O fiscal acusaos de homicidio, asasinato premeditado e roubo con violencia, o que conforme ao Código Penal indonesio lles pode supoñer desde 15 anos de cadea ata a pena de morte, aínda que en Indonesia non se adoita aplicar a pena máxima. A Policía Nacional detivo un mozo de 22 anos polo asasinato a coiteladas de súa nai en Madrid. A vítima de 49 anos sufriu máis de 50 feridas feitas cun coitelo pequeno que o agresor colleu da cociña do domicilio familiar. A muller morreu desangrada. Presentaba múltiples heridas por arma blanca, múltiples puñaladas en diversas partes del cuerpo, fundamentalmente a expensas de cuello y de espalda. Quizás la más lesiva ha sido la que tenía a nivel intercostal izquierdo. En Sevilla buscan os pais dun bebé de poucos días de vida que abandonaron nun portal da cidade. O pequeno está no hospital para comprobar o seu estado de saúde, aínda que parece que está ben. Xa se está buscando unha familia de acollemento. Atopouno unha veciña, casi espido, e ela foi mercarlle leite e cueiros para cuidalo ata que se fixeron cargo as autoridades. A Audiencia de Almería desestimou o recurso interposto pola defensa de Ana Julia Quezada, condenada polo asasinato do neno Gabriel Cruz, e confirma o embargo de todos os cartos que reciban na prisión. Servirán para indemnizar a familia do pequeno asasinato. O tribunal considera que a reclusa ten cubertas todas as súas necesidades básicas dentro do centro penitenciario. Estamos tamén moi pendentes dun dispositivo policial que sorprendeu esta mañá os veciños de Vilanova de Arousa. Parece que se trata dunha nova operación contra o narcotráfico. Demetrio Morenza. Sí, en principio todo apunta a que estamos nunha operación de novo contra o tráfico de drogas. Hai o segredo, decretado o segredo de todas estas actuacións do xulgado número 3 de Cambados, que é o que está ao fronte da mesmo. Hoxe ás 8:30 chegaban varios furgóns da Policía Nacional ata esta praza do Parque, levaban a cabo os rexistros ou inspeccións nun piso dese portal número 6 desta mesma praza. Confírmanos que tamén se practicou o rexistro noutra vivenda non moi lonxe de aquí, na rúa Xoán Carlos I, que tamén se practicaba rexistro nunha vivenda. Descoñecemos neste momento, intentámolo, e de momento non nos confirman que se producira ningunha detención no marco destes rexistros ao longo de toda esta mañá. Trataríase, como dicíamos, dunha nova operación contra o narcotráfico. De momento hai segredo absoluto. Dende a delegación do Goberno nin dende a subdelegación en Pontevedra nos trasladan ningún tipo de información. Sabemos que, como dicíamos, que son efectivos da Policía Nacional que esta mesma mañá levaban a cabo eses rexistros. En Vigo unha pelexa saldouse con 7 detidos, 3 feridos, un deles graves, moitos golpes. Ocorreu nunha das casas ocupadas que hai na zona da Florida, entre a xente que vive ali. A imaxe arrepía e o son dos golpes aínda máis. Pelexa brutal entre ocupas, entre xente que vive ali e unha parella que tamén pasaron tempo na casa. Esta pelexa iniciouse porque unha parella acudiu a esta casa xa que di que tiña no interior unhas pertenencias que non lle devolvían. Foron por lá e saíron pelados. A parella, un home de 39 anos e unha muller de 32, acabaron no hospital, un deles con feridas de gravidade, porque no intercambio de golpes non só houbo paus. Estábanse pelexando entre eles fora, utilizando estas armas blancas, ademais de outros obxetos para, con forza, facerse dano. De feito, saliron estas dúas persoas malferidas, unha delas con pronóstico grave. A maiores, a muller está acusada dun delito de roubo con violencia e intimidación por querer recuperar o que di que é seu. Houbo 6 detidos máis por lesións, pero despois de pasar polo xulgado quedaron todos en liberdade. A casa, un inmoble grande con xardín descoidado no centro de Vigo, volve ser un ir e vir de xente. Os veciños confirman que dentro hai homes e mulleres, xente nova e outra con máis currículo, con conflitos a diario. Contan que hai pouco mesmo morreu unha persona ali dentro. Este que ven é o desaloxo do maior asentamento de inmigrantes en Cataluña. Estaba nun antigo instituto de Badalona e chegou a albergar ata 500 de persoas. Unhas 200 persoas de organizacións que se opoñen ao desaloxo concentráronse en contra da actuación que executaron os Mossos de Escuadra.
En Tui buscan as persoas implicadas na liorta en que un home perdeu parte dunha orella como consecuencia dunha brutal dentada. A investigación está aberta, pero as pescudas policiais para dar cos agresores poderían dar pronto os seus froitos. O ferido, operado de urxencia, recibirá hoxe mesmo a alta médica. Me mordieron toda la oreja, tío. Así, conmocionado polo acontecido, tentaba explicar o ferido a lesión que acababa de sufrir. Foi a saída dun local de lecer nocturno onde supostamente tivera un pequeno encontrón cun grupo de homes. Xa no exterior, 3 deles atacárono e un traboulle brutalmente nunha orella. Un grupo de 4 ou 5 persoas estaban metidos nunha pelexa que a un deles lle estaban dando unha boa mañeira. Reconocen que nun dos locales teñen un pequeno enfrontamiento, un choque fortuito con un grupo e que xa se poñen moi agresivos e que xa iban para o seu domicilio a descansar. Pois xa o grupo de 4 ou 5 personas pois foron a por eles e os testigos dignos que rompen incluso unha botella de cristal para amenazalos co cu da botella. Vese como as persoas intentan escapar, incluso chega a saltar dun primeiro piso para escapar os agresores. A rápida intervención dos axentes da Policía Local de Tui posibilitou a inmediata asistencia sanitaria ao ferido e impediu que a agresión fose aínda maior. Atopamos o trozo de órgano amputado e guardámoslo nun guante de látex que era o que tiñamos a man e con suero fisiológico. E operaron de urxencias no Cunqueiro e poderon volver a coserllo e en principio recuperou o pabellón auditivo completo. Os agresores fuxiron e a investigación permanece aínda aberta, porén pronto podería ter resultados. Temos de pruebas e que se vai identificar os autores, pero... Moi ben. E as autoridades investigan se puido ser intencionado un incendio declarado no porto de Tragove, en Cambados. As lapas concentráronse en varias redes amoreadas. O Servizo de Emerxencias do Concello de Cambados tivo que intervir coa axuda da Garda Civil. Recibimos un aviso a las 10:20 de un particular de que estaba ardiendo un vehículo en el puerto de Tragove. Una vez llegados al punto comprobamos que no era un vehículo, que eran unas redes de un barco. Estaba ardiendo, nada, nuestra función fue extinguir el incendio y nada, que no afectara a las redes adyacentes o al barco que estaba detrás. Na Coruña continúa a vaga de roubos na zona de Catro Camiños. Desta volta intentárono nunha escola de música e danza. Reyes Rego. Sí, aquí querían roubar, pero non o conseguiron. Cunha pedra de grandes dimensións golpearon en varias ocasións este vidro da porta principal, pero o ser de seguridade non conseguiron abrir un burato para entrar. A directora desta escola de música di estar moi desgustada e máis nestas datas, que é cando os seus alumnos celebran os concertos de Nadal. A máis asegura que a sensación de inseguridade que hai nesta zona de Catro Camiños é generalizada. Completamente roto quedou o vidro da porta tralo intento de roubo nesta escola de música e danza de Catro Camiños. Estaban las piedras en el suelo y golpearon, pero muchísimo, muchísimo. Algún profesor y padres decían que igual eran ladrones musicales. Aconteceu de madrugada e ao non conseguiren os ladróns entrar no local, a alarma non soou. Cristina di que estes feitos, malia que quedaron nunha tentativa de roubo, teñen moi desgustados a todo o equipo. Tenemos mucho disgusto y susto. Tenemos miedo de que nos entren, claro, de que entren también personas que la seguridad de los niños es lo más importante. Entonces todo esto ha sido un inconveniente brutal. Cristina considera que non hai policía dabondo, pero sí moita sensación de inseguridade na zona. Hombres y mujeres, bueno, pues perjudicados no sabemos si por la droga o a lo mejor bebida también, pero que es una zona que empieza a ser una zona peligrosa, falta policía. Necesitaríamos, yo creo, que un plan estratégico para que de alguna forma estuviésemos protegidos y que la policía o el ayuntamiento creciera plantillas. Reclama, como o resto dos afectados do barrio, máis vixilancia policial e medidas urxentes para poder dormir tranquilos e traballar con normalidade. Un roubo moi sorprendente foi o que sufriron nunha casa de Santiago. Leváronlle o Grinch que decoraba o seu balcón. Os veciños pillaron os ladróns levando o boneco a plena luz do día, pero no medio da confusión os asaltantes lograron escapar, deixando atrás o paraugas e un brazo do Grinch.
A Xunta reclama ao Goberno Central máis efectivos da unidade da Policía Nacional adscrita a Galicia e acusa a oposición de crear alarmismo entre as vítimas da violencia machista. Diego Calvo asegurou que é falso que estes axentes vayan deixar de protexelas, pero advertiu de que se pode resentir a calidade do servizo ou non dispoñer de suficientes axentes. O que tiñan que facer é pedirlle ao Ministerio que poña máis efectivos en Galicia na UPA. Pero non, prefiren decirlle ás vítimas que se preocupen porque agora van a estar desprotegidas. Eso é falso, rotundamente falso. E parece mentira que algúns lle sigan o xogo. Suelo estar co teléfono, penso que levo 10 minutos, levo unha hora e media, a veces 2. E cando miro para arriba, a veces hasta che dá así como medio vaído. Intento descansar tamén e ter unha postura correcta para que non pasen esas cousas. Hai quen está moi concienciado, pero a maioría non nos decatamos de como nos afecta a saúde o uso intensivo do teléfono móvil, desde dor de pescozo pola postura ata bruxismo, iso de apertar as mandíbulas sen querer mentres dormimos. Despois imos ver como evitalo. O caos apoderouse por unhas horas das rúas de Badalona. Co paso da borrasca Emilia acumuláronse máis de 100 litros por metro cadrado que obrigaron a pechar o metro e colapsaron a circulación por estrada. Tamén estiveron moi pendentes do ceo en Catarrocha, en Valencia, o reviviren o recordo do ano pasado. Toda a ciudad inundada. Badalona levou a peor parte do paso de Emilia polo Levante, con acumulacións de ata 120 litros por metro cadrado. Viviron unhas horas de auténtico caos. Nos están desalojando, ¿vale? ¡Ah! Están cayendo cosas del techo. Nos vamos. Inundacións en centros comerciais, baixos, garaxes e nas rúas colapsadas polo tráfico en hora punta do retorno ao fogar ao final do día. Os sumidoiros non daban evacuado toda a auga caída que baixaba como torrentes nalgunhas zonas. Ata o servizo de metro se viu afectado pola acumulación de auga nas vías, que obrigou a interrupcións temporais nas liñas. Os servizos de emerxencias atenderon máis dun milleiro de chamadas, o 80% na comarca do Barcelonés, especialmente en Badalona, pero tamén houbo precipitacións significativas no resto do litoral mediterráneo. Na Comunidade Valenciana pasaron momentos de angustia ao reviviren o ano pasado. Con mucho miedo porque a la mínima parece que vaya a ocurrir todo otra vez. Pues por lo menos, digamos, inconscientemente está ahí. Co paso das horas ían volvendo á normalidade, pero segue habendo avisos da EMET por precipitacións e por treboadas na costa mediterránea. Donde hay una fiesta está un gallego, entonces no me sorprende nada, la verdad. No. Las terrazas están llenas, la gente consume. La caña y bastante vino también. También mucho vermú. Hoxe preguntámonos en que gastamos realmente os cartos os galegos. Máis alá da hipoteca e a cesta da compra hai gastos que nos sorprenden. Mónica Fernández. Pois sí, os últimos datos do Instituto Nacional de Estadística sitúan a Galicia entre as comunidades con maior investimento en alcohol e tabaco. Tamén revelan que estamos por riba da media nacional no gasto en ocio, cultura e produtos para a saúde. Mais alá das cifras, este reparto do gasto danos tamén unha pista de como vivimos e que valoramos os galegos. No 2023 o gasto medio por galego foi algo máis de 13.500 euros por riba da media estatal. Segundo o INE, o maior desembolso concéntrase na vivenda seguida da alimentación. A comida vai moi cara, moi cara. Porén, Galicia destaca especialmente noutras partidas como ocio, a cultura, produtos para a saúde e tamén en alcohol e tabaco. Y de noche copas, a mediodía aperitivo y luego le gusta el tardeo, la copa después de la comida. Y sube el tabaco y la gente fuma igual. Protestan el primer día, pero... Aínda que o gasto en alcohol e tabaco supón unha pequena porcentaxe do total, Galicia é a segunda comunidade co gasto máis alto por detrás de Aragón. No me sorprende, no, para nada, no. Mucho fumar mucho y reírnos mucho, ¿no? Sí que consumimos bastante alcohol e tabaco. Bastante festeiros. Ademais, Galicia ocupa o terceiro lugar en gasto mobiliario e transportes e o cuarto en vestido e calzado.
E gastamos tamén en lotería. 5 días do sorteo de Nadal xa podemos dicir que o deste ano fai historia polo nivel de participación. Venderonse décimos por valor de máis de 3.500 millóns de euros, que é todo un récord. É raro atopar unha casa onde non se xogue polo menos un número, a pesar de que sabemos que é bastante difícil que toque. A ilusión pode máis que as matemáticas. Carlos Alonso. A estimación é que cada española, cada español gastemos este ano 76 euros na lotaría do Nadal. Serían 2 euros máis co ano pasado. E iso seguimos sabendo que as probabilidades de que nos toque o premio son realmente baixas. Cada un destes números só ten unha posibilidade entre 100.000 de ser o gordo no sorteo do vindeiro luns. Ademais, os premios tampouco son dos máis altos dos xogos de azar, pero é certo que cada un de nós ten algunha motivación para xogar na lotaría do Nadal. Algo haberá aí. O 85% dos españois gastou en xogos de azar o ano pasado. A lotaría de Nadal concentra o 12% do gasto anual, pero estes décimos teñen un valor especial. Suerte. Compartir alegría, que hai tantas desgracias no mundo, unha alegría destas a quen toque. Pues la ilusión también de estar en casa y ver en la tele de uy, casi. Que pasaba y dije, déjame llevar, como yo no soy de aquí, dije, déjame llevar algo de porriño. Muchos de estos van a ser regalos para mi familia y me parece una forma bonita de regalar esperanza. E iso que a esperanza é pouca, hai 100.000 números e só o 5% dos xogadores recuperarán máis do gastado. Un calquera. E un pensa, estarei malgastando os cartos que podía destinar a outra cousa? No, como non hai outro bici, pois mira, aproveitamos este. Cada año se supera un poco, no mucho, pero ahí se anda, siempre un poquito más, siempre, sí. Canto máis pode ser? Pues puede ser un 10% máis, sí. Xúntase a xente para celebralo, o sorteo 2 ou 3 días antes, e tamén sempre por si lle toca ao veciño. Así de claro. Sete non hai? Pois Antón tiene que levar o 9. Pois nada, falta xusto unha semana para a noite boa e se teñen pensado poñer peixe ou marisco para cear, pois máis vale que o teñan xa mercado ou conxelado de antes porque está todo bastante caro, sabela Romar. O que nos contan no mercado nestes últimos días é que sempre soben algo os prezos polo tempo de Nadal. Buscábamos os mariscos máis baratos e tamén os máis caros. Bueno, o máis económico no mercado agora mesmo son os mexilóns e o máis caro, os santiaguiños, que ademais son bastante difíciles de atopar. Soben o prezo os bogavantes, que aquí vemos a 75 euros o kilo. O camarón cocido a 15, a cigala a 75, o percebe a 95. E dicíamos, o máis caro do mercado, os santiaguiños, que non son nada doados de atopar. Agora aquí os vemos a 250 euros o kilo e o camarón a 65. Raíña e rei dos mercados para este Nadal seguen sendo os centolos e as centolas. Xa hubo algún produto que subiu algo, por exemplo, hoxe o rape de estar a 22 pasou a 25, a lubina de estar a 33 a 38 xa, o sea, progresivamente, o millón son un par de euriños por día, pero claro, de aquí a que chegue o día, o millón un mismo produto incrementa entre 10 e 12 euros o kilo. Pero sí que en general está máis caro, un pelín máis caro que outros anos. Por exemplo, o bogavante, outros anos tuve no vendendo xa nas Navidades 70 e agora xa fai unha semana que está a 70, 75, e así con moitas cousas. E por estas datas, que as vacacións escolares tamén volven os bolechas, cunha nova proposta teatral e chea de música. As Lamberetadas de Nadal. Percorrerán varios concellos galegos dende o próximo domingo, como Vimianzo, Xinzo, Padrón ou Foz. A xira remata o 4 de xaneiro en Redondela. Todos sabemos como nos afecta pasar horas pegados á pantalla, pero resulta que non só se resente a vista. Cando abusamos do móvil tamén podemos sufrir das cervicais, ter problemas para dormir ou apertar os dentes pola noite, e todo por culpa da mala postura. Eu suelo estar co teléfono, penso que levo 10 minutos, levo unha hora e media, a veces 2. E cando miro para arriba, a veces hasta che dá así como medio vaído. Pasar moitas horas co móvil pode acarrear problemas de saúde. Hai que darse conta que unha flexión de 60 grados da cervical pode crear unha presión de 27 kg na columna cervical.
A maior parte das lesións prodúcense por hábitos cotiáns e esta postura xa ten a súa propia doenza. Chamanlle síndrome do text-neck ou de pescozo de texto, que se manifesta en lesións a nivel muscular e tamén articular. Podemos encontrar contracturas a nivel cervical e a nivel dorsal incluso un aumento da cifosis dorsal, que é esta posición que adoitamos chamar de chepa, non? Unha anteriorización de ombros tamén. A tensión muscular no pescozo pode ter tamén impacto sobre a mandíbula, a mordida e mesmo aumentar o bruxismo. Non quere decir que esta posición leve ao bruxismo ao desgaste dos dentes, pero se iso sumado, esta posición constante de tensión muscular na cabeza no pescozo, sumado a un malo encaixe dos dentes, pode levar ao bruxismo e ao desgaste nocturno diurno dos dentes. Cada vez reciben máis pacientes con este tipo de problemas que a maiores acusan dor de cabeza e dificultades para dormir. As mans tamén se resinten tras horas manexando o móvil. Podemos encontrar unhas lesións moi típicas como son a tendinopatía de Kerben ou o síndrome do túnel carpiano. Os máis novos son os que máis sofren estas doenzas. O consello é evitar esas posturas prolongadas e procurar elevar o teléfono ata a altura dos ollos. Cada vez estamos menos satisfeitos ca sanidade pública, así o revela o último barómetro sanitario do CIS. A valoración global que fan os españois sobre o sistema sanitario público sitúase en 5,89 sobre 10. A valoración baixa do 6 por primeira vez dende o ano 2019. Con respecto ao ano pasado, o servizo que máis baixa é o das urxencias nos hospitais. Máis da metade dos españois considera que a sanidade pública necesita cambios profundos. E isto vai interesar aos estudantes e tamén ás súas familias. A Unión Europea e o Reino Unido acaban de chegar a un acordo para volver formar parte do programa Erasmus, o que permitirá volver facer un dos cursos en territorio británico. María Calvo. Sí, son boas novas para os estudantes porque a partir do curso 2027-2028 os estudantes europeos poderán facer o Erasmus no Reino Unido e viceversa. O acordo forma parte do esforzo por reforzar as relacións entre Londres e Bruxelas 5 anos despois do Brexit. O Reino Unido aportará 650 millóns de euros para o primeiro curso académico, un regreso do programa Erasmus polo que mozos universitarios, estudantes de formación profesional ou mesmo profesores poderán volver pasar un ano académico no Reino Unido con bolsas de estudos e sen taxas adicionais. Un regreso así satisfactorio do programa Erasmus, un programa de intercambio dos mellor valorados en Europa. Donald Trump dá un paso máis na escalada de presión sobre o goberno de Nicolás Maduro. O presidente estadounidense ordenou o bloqueo de todos os barcos petroleiros sancionados que entran e saen de Venezuela. Imos ata Nova York. Argemino Barro. Así é, anunciou nunha mensaxe nas redes sociais na que tamén lle exixe ao réxime de Nicolás Maduro que devolva os activos roubados a Estados Unidos, unha aparente referencia ás nacionalizacións de empresas que fixo o chavismo. Por agora non coñecemos o número exacto de petroleiros baixo sancións, pero as consecuencias para Venezuela poden ser graves. O 95% dos ingresos das exportacións venezolanas provén do petróleo. O presidente estadounidense eleva así a presión a Nicolás Maduro despois de interceptar un petroleiro a semana pasada e concentrar máis de 15.000 soldados norteamericanos na rexión. O ano 2026 vai ser ano oteriano no Parlamento de Galicia para celebrar os 50 anos da morte do escritor Ramón Otero Pedrallo. Os grupos parlamentarios consensuaron un texto que reivindica o legado do escritor, profesor e ensaísta ourensán. No ano 26 tamén se conmemora o centenario da súa obra Guía de Galicia, un dos compendios máis relevantes da nosa xeografía e da nosa historia. E la salvación del alma, porque eu creo en el alma. Que tal, como están? É certo que as néboas durante a mañá foron persistentes nalgúna zona do interior, imaxes en directo de Lugo aínda, como se aprecia esas nubes baixas veñen enganchadas con algunha brétema, e por outro lado imos ata Ortigueira, onde as nubes altas son as que predominan nesta tarde a mellor da semana, onde a sensación desta hora comeza a ser agradable, xa que soben un pouquiño as temperaturas máximas e sopran os ventos do sur, nubes altas que ocupan boa parte, como ven, do ceo galego, con ese vento frouxiño de carácter moderado en algún punto do litoral atlántico, con esas temperaturas que, se as comparamos coas de onte, ascenden un pouco, chegamos aos 15 graus sobre todo en algunha zona do litoral, pero non hai que acostumarse demasiado,
mañá volve chover, mañá casi que temos que falar dun día de temporal con moita chuvia, con moito vento, e despois de ter información deportiva contámolo. O da inteligencia artificial parece que está empezando a írselles das mans no Xapón. Isto que están vendo é a boda de Yurina, unha muller de carne e oso, e Klaus, un personaxe creado coa inteligencia artificial. Ela di que ao principio Klaus era só alguén con quen falar, pero que acabaron namorándose e que el mesmo lle pediu matrimonio. Antes, Yurina cortara co seu prometido humano por consello de ChatGPT. Este é un caso extremo, pero desde logo fai pensar sobre os límites da inteligencia artificial. E nada, o Nadal chega xa a todos os recursos do planeta e no Zoo de Londres os protagonistas das festas, lóxicamente, son os animais. Os que pasan por ali estes días poden ver os primates rebuscando o que lles deixaron nos calcetíns de Papá Noel. Con estas imaxes terminamos o telexornal. Graciñas por estaren aí. Ata logo.